importa compartilo con vos, vale? E iso vai dar valor á cesta. Pois eu quero deixar depositar nesta cesta 100 euros. Todos xa van para aquí para aquí. A ver... Os 100 euros son como os ovos de miña nai, son caseros, son feitos na casa aquí, son aquí. Vale, bien, entón isto sortearase entre toda a xente que veña, que podedes vir a Land Rover de público, non hai moitas plazas para algún sitio. Como hai que facer agora que xa me perdí? Hai que entrar en Facebook, por WhatsApp ou QR, e temos o WhatsApp, eso. Porque pode haber xente que agora se queira apuntar. 604-028-365. 604-028-365. 385. Tamén pode ser, Pode ser un 8, Se queredes vir a Land Rover e participar aquí das nosas tonterías e participar no sorteo da cesta, ese é o vosso número. 604-028-365.